Moi ben, pois eh, a esta parte do FLIB eh, Queremos agradecerlle a organización, a Ana, a Nacho E a toda a xente que está de, detrás de cámaras, técnicos E eh, tamén as poetas que temos hoxe Que temos a Andrea Temos a Andrea, temos a Samuel que pon ato eh, Temos a Brais dende Vigo, a Brais Nogueira E nada, é unha representación do, da familia Slam de Compostela Eh, bueno, que queremos traer para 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 esta maravilla de flip. Fa, Familias Slam de Compostela, pero que tamén moitas delas son de fóra de Compostela. Claro. Eh, porque normalmente no poetry Slam venían eh poetas de de toda Galiza. Eh, bueno, isto naceu hai tres anos. Na cidade e eh, cada vez eh vai a máis. Eh, bueno, é un xeito alternativo, distinto, novedoso de celebrar a palabra, de celebrar o poético. suposto, é eh... unha xuntanza de creatividade que pues, temos a sorte de que veña xente de todo, de todo Galicia, de todo o territorio e que bueno, pues, veñan a mostrarnos todo o que pode haber. neste este caso, Andrea venden de Pedrafita, Samuel venden de Porriño, eh, Brais venden de Vigo e nos estamos aquí en Compostela. e eh, realmente pues, é unha amalgama de, de todo o que hai na, na país. Sí, si sí que, sí que é certo. E, bueno, un pouco así para contar un pouco que a dinámica do slam eh, eh, son uns encontros nos que xogamos coa, co corpo e coa voz. Eh, tratase un pouco de, de ver como... de poñer en movimento a palabra escrita, non? Eh, de poner como protagonista a palabra oral. Entón, bueno, son uns encontros que son, eh, son certámenes, pero tamén está o spoken word, que é unha modalidade tamén que pon eh, como protagonista o corpo e eh, a voz, e, eh, e eh, bueno, que é un, sería como un slam de exposición, non? Sen, sen ese carácter de, de certamen. En todo caso, eh, Compostela, a través do Poetry Slam, entrou no circuito slam de, de España, xa leva o seu tercer ano, que bueno, este ano estamos aí intentando entre as máis de 30 cidades de todo o estado de ver como nos adaptamos a esta situación nova, pero bueno, Gracias a telemático e iniciativas como por ejemplo eh, esta do flip eh, todo esto puede ser eh, bueno, posible. Nos felices eh, de que nos de que quieran contar otra vez con nosotros aquí no flip así que nada felices de, de que las poetas también tenían tenían vida. Muchas gracias. Todo sigue ahí pero más nítido y e menos escrito molecularmente. é igual de virtuoso, pero a sintaxe cambia, pero a poesía segue aí, como os cafés detrás do marco, inda que agora os cafés sexan na casa. O museo segue aí, pero algo máis valeiro, inda que este acheo, Seguen ali os nenos polo parque inda que agora teñen barba. Seguen aí as cordas da guitarra resumidas e igual de desafinadas que antes, como o sangue do meu pulso. O se soñei con unha carracha morta E como no funeral todo o mundo di Todos somos ninguén A verdade máis absoluta que coñezo Porque o individualismo mata Mata Como as esquiñas do papel Xa non escribo Porque por fin o mundo está calmo Porque xa non sinto teito afogarme E as paredes pegarme polas mañas Porque aínda que non poda sair da casa Soi moitísimo máis ceibe que noutrora Prefiro ser peón como esa tatuaxe sen facer. Non quero ser a miña nai como ese tatuaxe feito. Un retrato pequeno dunha xeración sen expectativas. Fa sostido e segue igual, sol menor e a igual, unha semicorchea sobre a que danzar dubitativo. Vigo é unha cidade de malias costas e non unha cidade con costas. Compostela é unha cidade onde ninguén é de Compostela. O fogar son olores que seguen igual, pero todo diferente, eu tamén son diferente. Antes soamente escribía en bares, porque era o único lugar que me lembraba o que sentía cando escribía. E agora que xa non hai bares, pois non escribo máis. Todo segue igual, pero eu vou mellor. Son un retrouso en inglés, un intento de galego normativo e unha linguaxe das gaibotas no mes de agosto sigo igual, é dicir, cara diante, non cara arriba, ainda que todo se verá. Son esa palabra que comeza por B que non é o meu nome, basalto, unha cara bella saída dun volcán. Con B de Barcelona, camiño pola estrada, vendo contenedores con sentimentos, un aluguer que sí que tivo a desgracia de subir. Vigo é unha cidade fermosa, e inda que haxa quen se enforce para que non o sexa. E tas moitos anos, por fin, podo dicir que esas palabras para min son verdade. Ruido. Caras miñas costas. Ruido. No interior da miña testa un caleidoscopio de escalas cromáticas de grises. Ruido porque non atisbo a mensaxe que hai tras as túas pestanas. E ao final, soamente, ruido. Golpes se cervexa polo aire nun tormento de berros e suspiros inexistentes, unha granada no escenario e un derbi fraticida nunha escala inferior. A miña mirada cravada nas caricias que non se dan, esas que son máis fortes precisamente por quedarse no caderno de notas gardadas. O bombo e a caixa soa como ruido na miña testa, o ruido ese, ti, eu, nos, Ninguén. O ruido entre os dous, eses susurros esas fodidas palabras, o ruido arrimas, os irasoles de vangorra implantados, todos tan nimios e nada en comparación co que pode chegar a falar a mirada entre os ollos marróns de dous cans abandonados, das verbas dun parágrafo de Manuel Rivas e os abrazos dun heróe grego de carneoso, como as paredes dunha tenda, como que doi respirar a desgana, e o ruido entre os dous, quizás é o latexo dunha boca equivocada. Ninguén o saberá nunca. Os nos no son como un espacio onde o teclado do ordenador, como unha alfombra con fíos desnutridos, simplemente ruido. Cando espertei pola maña e bebín o café, todo era mentira. Preguntaronlle de que cor eran os meus ollos e tardou en responder para facernos creer que en realidade non o sabía cando en verdade sabía perfectamente que son dun verde azulado máis claro nos días de verán e máis escuro nos de inverno. Sabía perfectamente onde estaba colocada cada unha das poucas e ben poucas manchiñas marróns que sen querelo lle dan un toque alegre a estes ollos cheos de dor. El sabía -o. A velocidade dos meus parpadeos Cando e con que se me ilumina o ollar El sabía o, Pero non quería que ninguén máis o soubera Quería o só para el El sabía o, E tardou en responder Para facerme creer que eu non o sabía Sou cega e quero que me expliques de que é unha volvoreta, como son as montañas que se sinte o mirar o valeiro. Sou xorda e quero que me expliques a que son o vento o ruxir dunha bota caendo o rechío dun merlo. Sou eu e quero que me expliques que significa nos Sinto a terra na raíz rexa das miñas veas nas cordas que suxeitan o meu corazón nas pedras que construen o meu camiño na lingua do meu pensamento Sinto o voltar dos meus ancestros os castros cheos de vida aínda que ti os vexas valeiros Como me susurro o vento cara donde teño que ir e cara onde non. A quen lle teño que dar a man e a quen non. Sinto como a lúa me leva entre a densa escuridade a to meu camiño. Sinto me filla da terra dos ancares, dos seus froitos e do seu vento. Sinto me ceibe entre as ondas do teu mar embravecido, que mexe os meus demos Enterraos no máis profundo das súas entrañas. Sinto, sinto tan forte a terra que agora que asasinamos lentamente sen piedade, tamén sinto que eu morro con ela. Tomo o leite rebaixado en auga para que me dure, para verte na alborada. Rollo a corteza do pan e espurgo a tos osos das cereixas. Espurgolle os sospiros as mazás. Aproveito todo o aire que respiro e que expiro para poder aguantar só un minuto máis. Conto as horas, os segundos, os días, a vida por despedidas. Naide, ficou comigo e finarei somente esa acompañada do meu espírito. As castañas cada vez veñen máis pequenas, como as crianzas. Esas que agora non entendo o que falan. Tomo o leite rebaixado en auga, a ver se así aguanto un día máis. Para ver polo menos o teu sorriso. E si alimentarme del, que polo menos nutreme algo máis que toda esta podredume. Tomo o leite rebaixado en auga para aguantar así somentes un día máis. Unha escena, o que se ve. O fondo, baixo a luz led que envolve a porción de vida que me corresponde aparece unha figura semellante a min. Quizáis eu mesmo presente como un desvelamento, como unha verdade fortuita, como unha evidencia de acontecimento. Se cadra un home, se cadra eu, a piques de facerme a min mesmo. O fondo, baixo a luz led que envolve a porción de vida que me corresponde, aparece unha figura cun pé atrás da noite, cun pé adiante do día, un pé no medio do medo e outro a piques de deixar pegada. O fondo baixo a luz lez que envolve a porción de vida que me corresponde, aparece un home a piques de se facer a sí mesmo. Unha escena, escoitase, concedo o beneficio da dúbida, Concédesme o beneficio da dúbida como se foses ti alguén para me conceder a min nada, como se na dúbida non houbese máis beneficio que o que te outorgas cando dís concedo o beneficio da dúbida. E eu pregunto de que dúbidas e dísme da túa falta de firmeza, da túa falta de convencemento, dos febles que son os argumentos que pôs sobre riba da cama. E eu digo, che, dime algo que non saiba, e dis que me queres, dis, non hai firmeza no que afirmas, non hai convencemento, non hai peso na túa palabra, e eu digo, por favor, dime entón algo que eu saiba, e dis, quero e eu penso, non hai convencemento no que dis, non hai firmeza na túa palabra. Concedes o beneficio da dúbida, e agora é ti o que me pide o beneficio, e entón eu dúbido, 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 e noto que por vez primeira, estou ofrecendo algo. Comezou o día chorando litros. E seguía. Non saímos do pendello en todo o día. Un pendello de bloque do país e cemento. Un museo vivo dun xeito de vida que fica no esquecemento. Porque a memoria é preguiceira e non lembra. Nos paseamos pola desfeita para lembrar a quen non pensa. Na nosa entraña máis profunda, na alma, queda a fenda nas vidas da xente das encrobas. E lembro, debaixo das lousas da lousa, vivimos hoxe, na mañan a tarde, nunha vagua tenra que nos percorre. Vimos cos alucos do povo envolvendo o corazón, como as raíces xuntan a terra e fan nación, coa idea clara no ser desa aperta matria, Tentar escribilo só alivia un pouco o sangre recebido do día. Porque cando algo chega tan dende abaixo, cando se remexen as túas bases se ves o lixo, cando sentes as vaguas na cara impretérrita desa bella que de nena comeza a sufrir para sempre pola terra. Quedanxe dentro, como quedan no verse que a enruga do seu ollo debuxa nunha curvatura de anos de dor tolo, de mirar marchar o seu mundo para sempre. O que ninguén en tempos de paz diz que perde. Nesa paz de guerrilla, garabata, bolígrafo e morte, disfrazada da mesma democracia tardofranquista que nos transicionou crise a crise neoliberalista. Esa que nos mantén lembrando que todo é o mesmo. Que a opresión de Antano segue presente nesto e no resto. Debaixo do carbón, a vida voltase negra. Toda a vida. Os fucillos da vaca na erva. A roupa que levas debaixo da roupa. O tusir do teu tío cando pasa e saúda. Non hai carto que colla un trapo húmido e che limpe as entrañas da lembranza despaciño e metódicamente que o carbón é jodido. Pejase nos cristais, nas xuntas dos azulexos, no pulmón da tua herdanza. Os limóns cor xofre lignito, as mazáns con buratos e non do bicho, que anai de voci chore o millo, xa non hai millo e agora a pecha central todo moi bonito a meirama troixeron moitos adiantos pero levaron todo canto había a sejún porque cambia moito a sejún porque un balado aquí é así co carballo e o beduxo sostendo o froito da labranza da terra pechada e aberta en Si. Sí. Hai pedras tiradas por todas as partes do adro, penedos que os antergos pousaron no chan, centos de cons movidos de sitio a plan. A verdade da edra e que ordena o pasado. Para que se non poderían existir os saloucos? Son parte do debuxo da historia duns poucos, dos calados polo choro da derrota opaca, da inquedanza nun mundo roto na alma. E a Sejún, a ver que lle din a él. Por é, eh, non? Se nos vai no peto a nos. E o cacique é tipo co seu brazo polo lombo. E a terra preñada se jaben para perder. Arreme cajo na patria que apreta, día bella, polo baixo, lavando no río coas mans tesas, un brazado de berzas a remollo na beira, e a ledicia de non ficar soa por unha xeira. O rapaz non marchaba a lonxe desta, daba clase na habitación desde unha tablet desas, a Sejún. Ar veces sí, ás veces non, ás veces ben, ás veces mal a Sejón. Ou non. Como o Salgado e o doce na ría, como o fango e a area, o Salgado e o doce xuntan a morte e a vida nun tolo pero certeiro vai ben. O certo do que parece mentira, como a coca da Coca-Cola, como a que te poida matar unha aspirina. A mentira que se fai verdade é moda. Ante os escuros que arroxan luz no inferno pagano dos bautizados a lóxica escura dun cego candul lamendo as feridas de loitas de anos, de vidas pasadas por pedras de piche, tinguidas a todo desalento egoísta de ser e non ser e non ver saída, coa vagua no llardo que sinte. Mais a risa e o choro a vez, o ben, pero mal, para ben, son o certo e o incerto deste desdén, Suben e baixan, suben e baixan, suben e baixan, e iso Iso é o Edén. Agardo desta mañá un misterio, desta noite un desvelo en que sexa capaz de observar as miñas feridas e de seguir camiñando co sangue da miña natureza. Semana número un do ano cero. As feras visitan as cidades. A flora celebra a súa primavera. O ceo aberto rompe en ledicias que son inescriptibles e incomprensibles pola man humana. Danzan xabarins e leoas atravesando o todo co signo horoscópico de cidades mudas. E no medio de toda esta síntese coidosa, o humano é tan sequera un berro xordo e estéril na pel da historia. Permanezo no meu espazo recluído, no confidinámico, onde a palabra nace na dor, onde o poema abducido, ebrio, descocido, bule, intentando averiguar que é aquelo que non vexo, que é aquelo que creo ser, e que é aquelo que quixera ser. Mais sei que é aquelo que non son. Non son a axenda que aparece na miña pantalla da miña prótese de litio cada puta mañá. Tampouco son a sombra dun corpo que esqueceu a loita e o florecemento da terra. Merquei billetes de avión sen mirar a letra pequena e sentí no impacto. Inda así, me descalzo dende o primeiro día do inverno ata o último día de setembro e viceversa. E os cristais crábanse nos meus pés. Sintos subir polos meus tobillos, agarimman os meus xionllos. Cada día que esperto na terra, a guerra é a mesma. Cando todo isto pase, terei que ver se son quen de enfrentarme con todo aquilo que agora se presenta como unha treboada. Porque cando abran as portas e me deixen ir ao mundo, terei que ver se son quen de soster a palabra que agora florece no meu peito, que nace da miña entreperna, que pasa polo meu ventre, que atravesa o meu corazón e tras percorrer todo o meu sistema filolóxico estoupa. En verbo, son eu, terei que ver se son quen. Se o mundo mañá segue en pé, quizáis non teña que reconstruir a miña historia, pero sí que ansío, cando abran as estradas, visitar o mar. Entón, alí... Quizáis soamente me deteña o ruido da escuma da orilla, agarimando os meus pés, subindo polos tobillos, curando as pegadas dos cristais, tocando e rozando os meus xionllos. E xa non me verá necesidade de escribir o poema, soamente soltar o corpo, soamente besa a area, soamente ulir o sal. Porque ainda que o mundo estea en stand-by e eu non teña nin puta idea de como futurarme, pode que a brisa do mar estea a viaxar a través do planeta a lomos nunha tormenta recuperada dun reseteo da galaxia e que eu non me teña dado conta. E todo seguirá. E as ánimas voltarán nas montañas e a flora sentirá morriña da súa eterna primavera e as mans destocadas se atoparán e os brazos desabrazados se abrazarán. E este poema agardo a tope o seu final.